24 minutos, continuamos en Vigo Hoy por Hoy. Saludamos a los espectadores de Local y en esta entrevista dual de los martes. Hoy hablaremos de política. Año 2014, año de nieves, no sé si de nieves, de bienes, pero de europeas sí. Así que habrá que, sobre todo, trabajar pensando en esa cita que nos coge un poco a desmano. Pero vamos a ver si los vigueses podemos entender muchas cosas. Hablaremos de política municipal, hablaremos de política provincial, de política autonómica, de las elecciones europeas desde el punto de vista de Esquerda Unida, de su coordinador en Vigo, de su líder, Rubén Pérez. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Ano de europeas. Pois esas sí. eleccións que nos collen un pouco así a Sí, aparte das eleccións desmán, ¿no? máis discutidas socialmente, incluso Sí. que a xente ve menos utilidade política, nun momento no que Europa actúa sobre o 80% das medidas legais que se toman neste país, non? Co cal, os partidos que queremos darlle unha dimensión europea ao problema do capitalismo neste país vamos a ter que facer un esforzo moi grande, non? Pero un esforzo moi grande tamén se pode pescar no río revolto, como se suele decir, Rubén, tendo en conta os dous grandes partidos que lle teñen bastante medo a estas eleccións, o que poda ser o resultado, a abstención, o voto de castigo, etc. Realmente, dentro dos sistemas electorais que temos neste país, as europeas, ou polo menos o proceso electoral europeo, relativamente máis democrático, non? O feito de que non existan provincias nin estruturas, é certo que existe unha estrutura estatal que tamén hai unha compensación territorial, pero é certo que se a esquerda somos capaces de crear un suxeto moi amplio, a posibilidade de acabar co bipartidismo vai ser máis fácil, polo menos agora, nas eleccións europeas, non? Por esa correlación de forzas, non? Vai ser difícil, a esquerda europea incluso estamos facendo un esforzo por constituir un suxeito político a nivel europeo, basicamente porque contra o que chamamos a troika, non? E como ese traballo, porque me comentabas antes Difícil. precisamente ese traballo dende AGE, dende Esquerda Unida, para tentar plantexar esa alternativa de esquerdas precisamente europea. Dende un punto de vista local, que é o que nos toca, non? O primeiro esforzo que estamos facendo é que as forzas que dimos en configurar AGE fai un ano e pico, pois estamos traballando no interno e no externo por ver se consolidamos este proxecto nas europeas, non? Unha cousa realmente apasionante porque sería tamén dar unha especie de alento a un proxecto que ten unha dimensión europea, non? E son, aparte, non fácil, porque somos partidos, algún destes partidos como ECO ou como Anova son partidos novos, sí, que é a primeira vez que participan en procesos deste calibre, e sabemos que non é fácil. Pero logo hai unha dimensión estatal, que eu entendo que as esquerdas das nacionalidades históricas e a esquerda estatal teñen que encontrarse en algún espacio, aínda que só sexa porque realmente temos un sistema electoral nas europeas que nos obriga a agrupar forzas, non? E obviamente porque hai un programa concreto da troika contra este país e contra o sur de Europa, os povos do sur de Europa, que eu creo que temos que afrontar colectivamente. E logo esta dimensión europea, non? Para min é un avance que a esquerda europea fóramos xa capaces de consolidar un candidato alternativo á Comisión Europea, que vai a ser o líder de Syriza, Alexei Tsipras. Cal é o problema? Pois que realmente entendemos que a Comisión Europea é un órgano absolutamente ilegal, antidemocrático, porque non é avalado nin siquiera polo Parlamento. Pero eu creo que hai que darlle esa dimensión o que nós pensamos que a resposta tamén que ten que ser europea, non? Nestes últimos anos, neste país, é evidente que a Unión Europea exerce de presión incluso contra a nosa legislación. A reforma constitucional que o Partido Popular e o Partido Socialista consensuaron é un mandato directo da Troika Europea, non? Co cal a resposta ten que ser europea tamén. Gústame moito, agora notase que hai europeas en Bruselas, porque, por exemplo, hoxe un dos comisarios falaba en Portugal nun xornal e dicía, bueno, todos estos recortes agora de novo en pensións, desgraciadamente Portugal ten unha situación moi crítica, hai algúns deles que isto é cosecha propia, que isto non o dixemos na troika nin en Europa. Supoño que agora tamén será o poli malo e o poli bo. Non, sobre todo no caso de Portugal, é unha auténtica falacia. En Portugal apareceron os señores de negro da troika, apareceron, digamos, un cidadán portugués os pode visibilizar porque está nun edificio ao lado do Parlamento. Esa xente mandatou o goberno portugués a unha serie de políticas. É certo que non é o mesmo que goberna a dereita en Portugal que goberna a esquerda, e gobernando a dereita, pois esas políticas como que o tránsito intestinal desas políticas é mellor que se gobernaron a esquerda, non? Pero é certo que son medidas absolutamente, e nada de que son medidas temporais, eso é absolutamente unha falacia, porque son medidas temporais, pero nós as temos xa consagradas na Constitución. É dicir, é unha cousa absolutamente falsa, non? Son medidas de unha senda de estabilidade europea pois absolutamente neoliberal. Acudindo dende Bruxelas a Santiago, despois iremos Pontevedra e Vigo, facendo autonómica
provincial, dende a Diputación e a política municipal. Como ese traballo de AGE, en donde está xa representado como terceira forza política no Parlamento de Galicia, como ese proceso de maduración xa como partido con cada vez máis experiencia que se podería utilizar. Que son unha das persoas sorprendidas, sobre todo, independentemente do rápido que tivemos que facer o acordo, non? Nós seguimos pensando que o adianto electoral do 2012 foi un adianto para intentar evitar que esta coalición tivera bo suceso, non? Eu creo que, sobre todo, se hai un bo traballo, unha coordinación e un bo ambiente parlamentario, non? É certo que é unha coalición a toda agora exclusivamente parlamentaria, pero eu creo que hai indicios de que vamos superando a capacidade de que eso sea un traballo parlamentario, ser capaces de tamén sacar AGE da institución, que é unha das ideas, non? O que descubrimos tanto os homes da Nova, de Espazo Ecosocialista, de ECO, de Esquerda Unida, é que o Parlamento ten unha limitación absoluta de democracia e incluso de capacidade da oposición de poñer en riba da mesa problemas que son reais, que non son cuestións que planteas a oposición e, polo tanto, se derrotan no pleno, non? Ese bo traballo, esa boa coordinación que teñen os deputados e deputadas de AGE. É certo que con todos os problemas que tivemos nestes meses, que unha parte seguramente sensible deso sería un problema interno de saber gestionar os conflictos, non? O conflito do Escano de Ourense, ou quizáis pecamos de demasiado novos e bisoños neste marasmo que significa a política e os focos dos medios nos partidos políticos, non? Pero que é certo que tanto Esquerda Unida como a Nova sempre tivemos claro que as problemáticas que podrían surdir, que non surden de nós, senón dunha lei electoral absolutamente aberrante que di que o escano pertence a unha persoa, non unha organización política, pois fomos capaces de encauzalo con todos os erros que nos asumimos, porque sabemos que por enriba das nosas siglas partidistas está un proxecto que ilusionou a unha parte importante da población galega e que o obxectivo é que siga ilusionando no futuro, non? E xa se rachou aquilo que nos contaba Rubén Pérez hai tempo dese tridente que estaba acostumado a estar só no Parlamento dende os tempos de coalición galega e que estaba, pois, xa se vai rachando un pouco ese tridente. No? Hai cuestións absolutamente anecdóticas, como pode ser o tema do garaxe do Parlamento, ese uso que daban os deputados do garaxe do Parlamento que estalou por a atitude dunha deputada, a propia maneira de entender a política, todo aquí parece que os tres partidos pensan que, bueno, cando hai un problema político veña iniciativa parlamentaria, cando o 50% das ocasións esas iniciativas son barridas por unha maioría absoluta parlamentaria, non? Os xestos que fixo Xosé Manuel Beiras non son xestos provocadores, son xestos para que a xente poña o foco no que significa un Parlamento absolutamente secuestrado, non? Para nós foi absolutamente aberrante a Comisión de Investigación das Caixas de Aforros, donde nin siquiera se nos deixou fotocopiar ou ter acceso máis alá da lectura rápida de 5.000 folios de expedientes sobre como foi o roubo das caixas públicas deste país, non? Que estamos cristalizando? Pois que obviamente o Parlamento é unha institución que para cambiar, decía fai pouco Julián Guita, non? De que non quen pense que se cambia isto coas eleccións, efectivamente, só coas eleccións ou coa correlación de forzas vai ser moi difícil, non? Porque xogan moitos actores, pero o Parlamento máis aberto, un Parlamento tendo máis acceso á información, un Parlamento que non funcione como o rodillo do Partido Popular, pois seguramente teríamos outro tipo de política, non? Pero sempre destacaba vostede, o Parlamento é un paso moi importante, é moi bo, pero ademais de política de hórreo, hai que facer política de rúa, non? O problema é que a esquerda sempre decimos eso, que a institución non é importante, que o importante é a rúa, pero cando chegamos á institución nos costa repercutir o mesmo traballo na rúa, non? Preocúpame sempre, nos está preocupando en algunhas institucións onde estamos, por exemplo en Andalucía, que determinadas leis que vamos facendo, que son un pouco máis ousadas do que se teñen feito neste país, como é a basicamente unha expropiación de uso das vivendas en posesión dos bancos, pois que eso, obviamente, ten que ter unha sociedade detrás avalando, porque se vamos a ter o acoso de determinados medios, vamos a ter o acoso do Partido Popular, vamos a ter o acoso da Unión Europea, do Banco Central Europeo, que di que esa lei é anticonstitucional e vai contra a liberdade bancaria dos países, non? Se non temos capacidade de ter a sociedade, como digo, civilizada, non? A sociedade civilizada se move, non está nun sofá. Pois é moi difícil para a esquerda, non? O gran reto de AGE é ser capaces de ter máis implantación social, máis capacidade de que AGE este tamén nas localidades e tamén nos conflictos, son unha responsabilidade moi difícil para a esquerda, non é un debate histórico, non é un debate que nos teñamos, o tivo a esquerda latinoamericana, o foi resolvendo nos anos 90 e agora hai a expresión política que hai en eses países, non? Dende o Parlamento ata a Xunta de Galicia, como esa política da Xunta de Galicia, como analizaría Rubén Pérez dende Esquerda Unida, dende Vigo precisamente como coordinador,
pois a política da Xunta de Galicia para con Vigo, para con a área metropolitana que nos está a escoitar e a ver agora mesmo. Home, nos sempre dixemos que a política do Partido Popular era unha política de terra queimada con respecto a Vigo, non? Aqueles sitios onde non é capaz de gobernar, que pasa en Cataluña, pasa no País Vasco, sitios onde o Partido Popular é unha expresión mínima ou incluso vai a ser residual, como empezan a decir as enquisas, non? O caso de Asturias, por exemplo, que o Partido Popular pode convertirse en cuarta ou quinta forza, non? Esa política de onde non teño capacidade de ter cargos institucionais, practico a política de terra queimada, non? Asturias, as políticas do PP son absolutamente regresivas, prácticamente o 40% da población moza asturiana está fora, está pasando en Galicia tamén, non? No caso de Vigo, pois a provincia, ou digamos a comarca onde máis difícil me é posicionarme políticamente, sobre todo na cidade de referencia que Vigo, pois administrativamente non me interesa e, polo tanto, fago unha política de hostilidade. E que en Vigo tamén temos unha gran cidade que fai un contrapoder a unha institución absolutamente caduca e que hai que eliminar, que é a Diputación. E o Partido Popular prioriza a Diputación antes que a área metropolitana, antes que a cidade de Vigo, porque a Diputación é unha institución onde o Partido Popular se move moi ben, onde as redes clientelares do Partido Popular funcionan máis ben, non máis que ir á Diputación de Castellón ou as diputacións que teñen polo Levante, nos pensamos que é unha política errónea, porque gran parte do electorado da provincia de Pontevedra do Partido Popular e tamén de Vigo, é dicir, terían que facer unha política acorde, non? Máis alá, por exemplo, de que se coñecíamos ese reparto novo de zonas sanitarias que esta cidade a destroza a efecto de sanidade pública. Xa que falaba da Deputación, non sei se as políticas da Deputación para con Vigo, para co resto da comarca, dende AGE, dende Esquerda Unida, tamén se poden analizar no mesmo senso que a Xunta de Galicia. Nós estamos moi preocupados, Esquerda Unida en todo o Estado, AGE tamén plantexou iniciativa neste tipo. A reforma local do Partido Popular, o que está consagrando é un modelo de distribución institucional terrible, que é moi dependente das deputacións. A Deputación, que é unha institución, cando vas por Europa e explicas o que é unha Diputación, non o entende absolutamente ninguén, porque é unha institución que non ten nin siquiera un recorrido territorial, como podría ser a comarca. Esa capacidade de dar poder decisorio á Diputación e impedir que os concellos se asocien para crear empresas públicas de transporte, de auga, de lixo, pois realmente é retrotraernos antes da reforma dos anos 80, non? Que foi un pequeno avance con respecto á lei franquista que había de entidades locais, non? Nos queremos, saben a propia emenda a totalidade que fixo no seu día o Partido Comunista de España a lei local no ano 85, decíamos que as diputacións tiñan que desaparecer e o que tiña que reforzarse era o carácter local da democracia no Estado español, non? Como figuran moitas constitucións europeas, onde a democracia reside no pobo e a institución máis cercana ao pobo é o Concello, non? Eu creo que temos que facer unha reflexión, sobre todo porque a Deputación ten un coste de personal que moitas veces non repercute no coste de servicio, unha cousa bastante curiosa, non? A Diputación de Ourense tiña pois institucións de gando equino que tiñan 100 e pico traballadores que non ten ningún tipo de utilidade, non? Eu creo que temos que reflexionar sobre a calidade do servicio e o servicio que pode dar potencialmente unha agrupación de concellos, aínda por moi pequenos que sexan, non? Se quedaron ás portas de entrar na política municipal, na corporación municipal, nas derradeiras eleccións municipais. Quería preguntarlle como se ve dende AGE, porque ademais vostede acude aos plenos extraordinarios para seguir a política municipal dende preto. Como analiza vostede o contexto político actual que temos na política municipal? Obviamente somos 4 forzas, cada unha terá unha visión desto, non? Dende Esquerda Unida, primeiro, hai un debate agora importante, non? As forzas políticas da oposición estamos tendo contactos para abordar a reforma local. Eu sempre digo, nós estamos fora da corporación local por unha lei absolutamente despreciable que pon un 5% de tope. Eso significa que hai concelleiros repartindo os votos dos outros partidos, hai concelleiros que teñen menos votos dos que obtivo a candidatura a Esquerda Unida, non? Nos gustaría que esa reforma electoral tamén chegara. A reforma electoral é certo que está unha estatal, pero que se eliminaran eses topes que impiden a democracia directa e a democracia participativa nos concellos, non?